Benvidos todos a esta nova sesión de Ciencia na Casa. Nesta ocasión imos falar dun tema un poquinho diferente do que vimos falando estes días, que adoitamos asocialo bastante con fungos e con todo este aspecto da micoloxía. E temos para falar del, igual que a semana pasada tiñamos a Mauro Rivas, nesta ocasión temos para falar sobre plantas carnívoras a Paula Estévez. Paula Estévez, estás aí? Non, agora mismo non se te escuita moito audio, eh? Xa está? Agora sí. Agora sí, Vale. pusei mal. Hola a todos. Hola. Pois o que imos facer hoxe é a mesma dinámica que vimos seguindo todos estes días de facer a charla, e justamente despois de facer a charla facer unha serie de preguntas. Non sei canto ten pensado estenderse Paula, porque comentoume que preparou unha charla un poquinho extensa para conter todos os contidos. De todos os xeitos, como sabedes, como xa vos comentamos, durante estes días o que estamos intentando facer tamén en volver a resubir estas charlas dun xeito diferente. Así que poderedes volver a ver todo próximamente. Igual que a semana pasada presentei a Mauro, esta tocaríame presentar a Paula. Realmente moitos a coñecedes, os que estevestes con nós en obradoiros e cursos. Paula Estévez é bióloga, está agora mesmo facendo a súa tese sobre entomoloxía, non? Entomoloxía, Bueno, entomopatóxenos. fungos e bichos, sí, un pouco de todo. Sí. Entonces, justamente, ademais ten moita pasión polas plantas carnívoras, justamente o tema que vai a tratar. Non sei se queres decir algo máis, vouche xa pasando ao que é a parte da diapositiva, e cando o queras, comeza xa. Vale, perfecto. Pois como comentou Andrés, o meu compañeiro, hoxe imos facer esta sesión de ciencia na casa centrada nas plantas carnívoras. Non creo que vos traumaticedes, pero bueno, penso que van ser sobre 40 minutos aproximadamente, un poquinho máis, pero que temos moitísimo do que falar sobre este fascinante mundo. Ao final da charla teremos un ratiño para facer preguntas, por un casual non podedes realizalas porque non estades ata o final da mesma, pois non habería problema, podedes mandalas por email. E vamos a intentar comezar con esta charla, se todo funciona correctamente. E un pouco de introdución, pero imos ver bastante en profundidade algúns detalles. Entón, que imos ver nesta charla principalmente pois detalles como a historia das plantas carnívoras, as súas características, os sistemas de captura, a evolución, e comentar moi brevemente algún detalle de conservación e de cultivo. Aproveito xa para comentarvos que na maior parte das presentacións que facemos, bueno, sempre empregamos fotografías idealmente nosas, pero neste caso por motivos obvios, como que as plantas pertencen a moitos continentes diferentes, pois temos que tirar de recursos libres da rede ou ben de moitos libros dos que ides a ter as fontes ao final da presentación. Entón, o mundo das plantas carnívoras inspirou a moitísima xente, dende artistas ata coleccionistas, botánicos ou simplemente aficionados á flora. Pero antes de comezar con que son as plantas carnívoras, sí que me gustaría falarvos un poquinho da historia destas plantas. Os primeiros documentos que temos sobre elas son do manuscrito de Voynich, no que aparece aparentemente algo que podría ser unha drosera, que data aproximadamente dos anos 1404-1438. Pero os documentos que xa nos interesan un poquinho máis xa datan de 1760 e 70, onde diversas personaxes históricas, sobre todo aqueles comerciantes e exploradores que empezaron a chegar a América e a enviar distintos produtos, como poden ser plantas cara a Europa, pois atopáronse con unha especie moi coñecida por todos, que é a Venus atrapamoscas, a que vedes na imaxe, e que chamoulle moitísima atención a varios dos que a atoparon porque tiña movimento, algo que era moi raro de ver nas plantas. Entón, nesta época, digamos que un dos principais personaxes dese momento era Carlos Linneo, botánico, naturalista, zoólogo, digamos que o que creou a taxonomía case moderna dos organismos. E a esta persoa mandaronlle pois unha carta falando da descripción desta planta, de que se apreciaba movimento e que parecía que se alimentaba de insectos. Linneo
pois o que pensou naquel momento é que aquelo non tiña sentido, que iba, digamos, contra a orde establecido na natureza, como unha planta iba a alimentarse dun animal, por exemplo, e pensou que este movimento pois tiña máis que ver co movimento, por exemplo, que ten a acacia, a mimosa púdica, verdade? Que a tocamos de repente como defensa as follas pechanse sobre sí. E non é ata 1875 onde realmente se trata o tema das plantas carnívoras, que, como non, foi tratado por Charles Darwin na súa obra Plantas insectívoras, onde xa falaba de que ele observaba mecanismos nos que estas plantas atraían, eran capaces de atrapar insectos co consecuente intención de alimentarse deles. Por suposto, foi un pouco escandaloso na súa época, pero, bueno, foi, digamos, que a primeira documentación científica como tal sobre as plantas carnívoras. Pero dito isto, estamos falando moito de plantas carnívoras e eu non sei se, por exemplo, vos sabedes que son. Agora mesmo hai certas dúbidas na comunidade científica porque é un pouco difícil definir cales son aquelas plantas que son carnívoras e cales non. Pero, en principio, podemos dicir que as plantas carnívoras son aquelas que empregan nutrientes das presas que las capturan e que, en xeral, son necesarios para un crecemento e unha reproducción polo menos adecuada ou ideal. Hai algunhas delas que se non se alimentan, pois poden seguir manténdose no medio, pero, bueno, poden ter algúns problemas no que é a parte de reproducción, sobre todo. Pero o máis interesante de todo é que presentan adaptacións tanto morfolóxicas como metabólicas, que están dirixidas ben á atracción das presas, que pode ser pois, tendo colores moi llamativos para elas, ou, por exemplo, liberando certos compostos químicos que se atraian. E a máis evidente de todas serían as follas, que están adaptadas para actuar como un sistema de trampas destes, xeralmente, insectos. E despois, que esta é unha parte un poquinho máis polémica, que as plantas teñen un sistema especializado de digestión e absorción deses nutrientes que obtén das capturas, vale? Dicir, glándulas que absorben e glándulas que producen tamén enzimas que, digamos, metabolicen eses compostos que capturan. Se comparásemos, por exemplo, unha planta común con unha planta carnívora, pois veríamos que o desenvolvemento da raíz para ter nutrientes do chan é moi reducido nas plantas carnívoras. Do mesmo xeito, non están interesadas particularmente en facer a fotosíntesis, xa que as súas follas están máis dedicadas á captura, co cual o desenvolvemento de follas nese sentido é máis reducido. E, de novo, ao ter raíces pouco desenvolvidas, a captura de auga a través dela tamén é un poquinho máis reducida. E, como detalle máis importante de todos, de novo, as follas en forma de trampa dirixidas pois á captura de organismos e que interveñen directamente esas capturas pois na capacidade que van a ter de producir flores, sementes, etc. Se o vemos desta forma, pois podemos ver que unha planta normal, como unha pataqueira, pois ten o que falábamos, non? Unha maquinaria moi amplia de follas especializadas en esa fotosíntese, en producir enerxía, e, de novo, as raíces tamén centradas en obter nutrientes, en captar unha gran cantidade de auga. Isto en condiciones ideais, o que fai é que sexan plantas moi competitivas no seu medio, mentres que as plantas carnívoras, digamos que empregan toda a súa enerxía a isto, a intentar realizar capturas e obter os nutrientes a partir de aquí, invertindo pouquiño no que é a maquinaria fotosintética e a captación de nutrientes do chan, que é prácticamente nulo. Isto o que fai é que sexan plantas en xeral pouco competidoras, porque por si mesmas o que é o proceso de fotosíntesis non lles permite crecer de forma case indefinida e a velocidade ao que faría unha planta normal como podría ser a pataqueira. E, bueno, ademais, un pequeno detalle que, ademais de certas presas, tamén poderían estar a capturar os seus propios polinizadores. Aquí, algunhas destas plantas o que fan para intentar sorpasar este problemiña é elevar en un talo moi longo as súas flores para evitar que poidan caer así os polinizadores nas trampas. Pero esta estrategia depende xa da especie da que estemos a falar.
Entón, dito isto, as plantas carnívoras, ao ser tan pouco competitivas nos medios normales, o que ten que facer é aprovechar aqueles nichos que as plantas normales non utilizarían, que en xeral serían os chans que son moi ácidos, que teñen moi pouco oxígeno porque están moi enchoupados de auga, ou incluso que poidan ter residuos tóxicos e metais pesados. Aquí é onde estas plantas, digamos, son capaces de sobrevivir e de non ter o ataque de outras plantas que compitan polo seu mesmo espacio ou polo mesmo alimento. Entón, isto leva a que as plantas estén distribuídas en zonas moi concretas. Vedes que por aquí, por exemplo, a biodiversidade en zonas de México, de Sudamérica, en Australia tamén algunhas zonas, Indonesia, algunhas zonas húmidas de África é bastante alta, no resto do mundo están un poquinho máis limitadas en xeral. Si tivésemos que falar dun ecosistema en particular, sobre todo aquí en Europa, falaríamos das zonas de turbeira, é dicir, zonas moi encharcadas durante todo o ano e que teñen principalmente chans tirando a ácidos, que onde poderíamos encontrar a maior parte destas especies que están presentes aquí en Europa. Pero en España e en Galicia tamén temos especies concretas, a maior parte delas asociadas ás turbeiras que falábamos antes ou a chans ou zonas moi húmedas, como poderían ser as pingículas, as roseras, as utricularias, que somos tamén presentes en algunhas masas de auga, e, como detalle moi interesante, Drosophilum lusitanicum, esta que vedes aquí, que está presente non en Galicia, pero sí en España, e que trátase dunha especie endémica da Península Ibérica, moi interesante. E, falando xa dos sistemas de captura que teñen as plantas carnívoras, non sei se coñecedes que, máis aló da coñecida Venus atrapamoscas que temos aquí, existen outras plantas con outras estrategias de captura dos insectos. Cales son estas estrategias? Pois ben, as trampas de succión que vedes aquí á esquerda, as trampas de adhesión aquí no medio, as trampas tipo NASA, as trampas tipo sarro e as cepo, que son as iniciais. Elas poden ter mecanismos activos ou pasivos para realizar a captura dos insectos. Non vos preocupedes porque imos ver cada unha delas agora para que nos quede claro cal é ese sistema. As trampas tipo cepo, que quizáis son as máis coñecidas pola Dionaea muscipula que tedes aquí, son aquelas que actúan precisamente como a un cepo. É dicir, os lóbulos da folla van a cerrarse a unha gran velocidade e van a atrapar ao insecto dentro. Durante o resto da presentación ides ver que van a aparecer unhas esferas en donde indícase o estado de conservación da especie, xa que además da súa distribución pareceme moi interesante que sepades que plantas están amenazadas agora mesmo e cales non. Neste caso, por exemplo, toda a información provén da lista rosa de especies, a lista vermella, perdón, de especies amenazadas do 2000, e, bueno, como vedes, pois están ordenadas de menor preocupación a situacións de vulnerabilidade ou en perigo ou críticamente amenazadas ou extintas, por exemplo. Por sorte, a Dionaea muscipula non está no peor caso, pero, bueno, é vulnerable e, como vedes, é unha especie americana. Pero, ademais, a Dionaea muscipula pode que non a coñezades moitos, pero tamén existe a Aldrovanda vesiculosa. Esta outra especie é a única que ten tamén este sistema de captura, que é de tipo cepo, e, ademais, curiosamente, é acuática. Entón, imos ver en detalle como funciona este tipo de sistema. Aquí tedes unos esquemas fabulosos do investigador Makoto Honda, que imos ver durante o resto de diapositivas no resto de especies porque son moi clariñas. Como vedes, a Dionaea muscipula, incluso a Aldrovanda, ten unha folla normaliña, pero que de repente no ápice forma unha especie de dous lóbulos que presentan unos peliños sensitivos e tamén unha gran cantidade de glándulas dedicadas á absorción de nutrientes e tamén á emisión de enzimas para digerir insectos. Entón, como funciona esta técnica? Os lóbulos, no interior das células destes lóbulos, hai certa cantidade de auga. A planta o que vai a facer é trasladar esa auga para o resto da folla, quedando os lobuliños en tensión,
vale? Para cando un insecto toque un destes peliños que vedes aquí, de repente a auga entre de golpe e ao hincharse a folla recupere a forma normal, que sería prácticamente cerrada. Isto fai nun instante e consigue atrapar o insecto dentro. Pode incluso directamente asfixialo ou desfacer o corpo co movimento. Pero, como as imaxes funcionan mellor que as palabras, aquí tedes o que sería exactamente o proceso. Vale? Podemos pensar, bueno, este sistema de captura está moi ben cando o insecto pasa por encima, pero é un proceso bastante aleatorio, non? Que xusto unha presa pase por aí. Ben, como no resto de plantas que imos ver, as plantas carnívoras teñen distintos sistemas de atracción, como poden ser as cores, os olores dulzóns, incluso producindo néctar en certas zonas do lobo da planta, que van a favorecer que ese organismo poida aparecer. E aquí arriba, pois teríades o sistema de captura da aldrobanda, que é moi similar. Dito isto, deberíamos de falar tamén de trampas adhesivas, que pode que algún de vos coñezades tamén. Temos por un lado o Drosophilum lusitanicum, que é a única especie que existe deste xénero. Como vedes, aí está presente sobre todo en zonas de Portugal e no sur de España, algunhas tamén en Marrocos, moi contadiñas. E tamén, por exemplo, as pingículas, das que vedes que hai aproximadamente 95 especies no mundo, e as droseras, que son tamén un xénero moi diverso, con unhas 240 especies aproximadamente, e bastante distribuídas por todo o globo. Creo que xa nestas imaxes vedes que hai uns detalles moi curiosos en todas estas plantas, como unha especie de gotiñas brillantes. Imos a ver agora que son, pero tamén coñecer o estado de conservación destas especies, como sería as que máis nos poden interesar, que presentes en España, que sería a Drosophilum, que está en principio amenazada, aínda que non está evaluada na lista. E tamén, por exemplo, a Pingícula nevadiensis, que é unha pingícula da zona de Serra Nevada, que está en peligro crítico. Vale? É interesante que sepades tamén cal é a situación da maior parte destas especies. E, por exemplo, Drosera, Pingícula, que teñe unha gran cantidade de especies, pois é moi variable o estado de vulnerabilidade no que está cada unha delas, simplemente para que os sepades. E, por último, queremos coñecer tamén outras dos xéneros que teñen tamén sistemas de captura de adhesión. Por exemplo, o Triphyophyllum peltatum, que está en África, e que é moi curiosa porque forma inicialmente unhas follas que non son carnívoras, vedes aquí como unha especie de liana, e en certo momento do ano forma outras follas novas que terían tamén este sistema pegajoso que imos ver agora. Tamén existe a Biblis, que son varias especies, sobre todo da zona de Australia, en distintos estados de vulnerabilidade, que teñen tamén todos estes peliños pegajosos ao longo das follas. E por último tamén Rhodylura dentata e Rhodylura gorgona, as especies deste xénero que están tamén en África e probablemente tamén en perigo de desaparición. Entón, como funciona este sistema de pegamento? Pois moi ben, como vistedes en todas as imaxes, casi todas as plantas tiñan unha especie de gotiñas. Estas gotiñas son mucílago. É unha especie de solución moi viscosa, tipo agua pegamentosa ou incluso como a mel, parecido, que aparece nas follas, ben de forma sésil ou ben con unha especie de tentaculillo que contén a certa distancia da folla. Que é o interesante desto? Que gracias ao cheiro dulzón que ten, ao brillo que produce o mucílago cando lle dá a luz, e tamén a outros sistemas de atracción da folla, como pode ser a cor, que vedes aquí de cor vermello, pois os insectos que pasen por riba quedan completamente pegados. Isto sería un sistema de captura pasivo, porque non temos como na Dionaea muscipula un cerre activo xusto cando chega un insecto e toca un peliño concreto, pero no caso da pingícula e da drosera, que son xusto as que tiñades aquí na imaxe, estas dúas especies, pois as follas e incluso os tentaculillos intentan axudar a esa captura. Por exemplo, aquí o pobre desgraciado do insecto que chegou a folla tocou varios tentáculos e empezou a quedar pegado e co seu movimento a folla empeza a enrollarse
por riba del e incluso facer que máis tentáculos pegajosos o toquen para asegurar que queda ben retido e ademais ese mucílago vai a conter despois todas as enzimas de digestión que despois a planta vai poder absorber cos alimentos de volta. Aquí podedes ver a estrutura do pedúnculo que contería aquí o mucílago. Aquí temos unha glanduliña que é encargada de producilo e no caso das droseras vedes como estes pedúnculos poden moverse para o movimento. Tal é o caso da pinícula que veíamos aquí. Non están os científicos moi seguros de se é un sistema activo porque o movimento ocorre despois de moitas horas ou incluso de días de que o insecto quedase pegado. A folla simplemente enrólase un poquinho para dentro, como facendo unha pequeniña balsa aquí de líquido, seguramente para favorecer a digestión e que todos os insectos que poidan haber aí afóguense o máis rápido posible. E, dito isto, imos a ver outras especies moi coñecidas por moitos aficionados ás plantas carnívoras, que son as trampas de caída ou moita xente lles chama as trampas xarro. Son sistemas todos eles pasivos, é dicir, imos ver agora en concreto detalle, pero baseanse no mesmo concepto. Temos unha especie de xarro, que é a folla adaptada da planta, que contén certa cantidade de auga, de líquido tamén producido pola propia planta e pola choiva, onde os insectos, por mala sorte ou por certos sistemas que imos ver agora, caen dentro, morren afogados e a planta aproveita todos eses nutrientes. Entón, aquí temos bastantes representantes neste grupo de plantas, que serían as nepentes, que teñen unha gran cantidade de especies, as heliánforas tamén, as sarracenias, as darlintonias, que só temos unha especie, e cefalotus foliculares, que tampouco hai máis especies ca esa. Vedes aquí a distribución, as nepentes son sobre todo de Indonesia, heliánfora de Sudamérica, sarracenia e darlintonia son americanas, e cefalotus dese suroeste de Australia. Moitas delas en estado crítico ou en peligro ou graves, sarracenias e nepentes con unha gran cantidad de variacións polo que xa non están aí indicadas. E como vos dicía, se basan nun sistema común para todas, independentemente de que cada xénero teña un diseño concreto de folla, o sistema principal sería este. Veríamos unha folla que actúa precisamente como un xarro, é dicir, é oca, cerrada, e aquí pode acumularse auga cando chove, e a planta tamén libera aí certos compostos diferentes. As paredes desta folla están repletas por distintas glándulas, tanto glándulas dirixidas á absorción de nutrientes como glándulas emisoras de enzimas. Entón, como funcionaría isto? Simplemente un insecto aparece por aí, cae para dentro e xa o comen? Pois sí, pero hai certos sistemas nos que a planta intenta asegurar a chegada do insecto e que ese insecto caia dentro, como pode ser, por exemplo, que xeralmente casi todos os bordes destas aperturas da folla onde van a caer dentro da trampa, dentro dese pozo, teñen unha especie de molduras, é dicir, distintas ornamentacións que van a facilitar que cando o insecto que este paseándose por aí en riba poida caer para dentro e aínda por riba despois non sair. Como pode ser tamén o caso destes peliños que solen aparecer en dirección cara ao interior da trampa para dificultar que calquera desas presas poidan subir para arriba. E como podedes ver aquí, están cheas de líquido. E aquí vemos que o líquido ás veces, ademais da auga de chuvia, con esas distintas secrecións da planta, o fai un poquinho máis viscoso, que favorece tamén que os insectos se afoguen con máis facilidade. Entón, un pouco, o sistema sería este. Como vedes, temos unha hormiga toda tranquila dando un paseillo por aí e de repente, por culpa das molduras que ten a entrada, cae con moita facilidade. Esa última imaxe sería que veríamos dende o interior da trampa e vemos que sería moi complicado subir para arriba, xusto con ese marxe como impaxinado que ten. Pero este sistema parece moi intelixente, pero se non consigues que ningún insecto chegue ata aquí, é un problema, verdade? E para iso, o que sí que ten estas plantas non é un sistema activo de captura, pero sí sistemas de atracción
e incluso de confusión das súas presas. Uns dos máis relevantes ou máis evidentes cando vemos unha destas plantas serían as cores. Non sei se na natureza tedes visto moitas flores verdes, pero é moi raro, porque non resaltaría esa cor co resto das estruturas das plantas, das follas, que son verdes pola clorofila. Entón, xeralmente estas plantas teñen colores vermellos ou incluso morados na zona polo menos máis cercana á apertura da trampa, para poder así atraer a esa zona aos insectos que din, oh, mira que color máis interesante. Aínda por riba, non só intervén as cores que nos vemos a simple vista, senón que intervén tamén o espectro ultravioleta e, digamos, eses espectros que os insectos poden ver, como podedes ver aquí, que serían varias nepentes, e aquí en ultravioleta poderíamos ver como a planta xusto no peristoma, é dicir, a entrada da trampa, está moi destacada, precisamente para intentar que os insectos vayan a esa posición concreta. Aquí, que é moi curioso, podedes ver nesta imaxe, na parte de arriba unha planta no que han conseguido que non emita ultravioleta esta zona. Non sei se empregaron unha laca concreta ou simplemente o cortaron. E na de abaixo sería a trampa natural, con, digamos, este espectro de emisión. Como podedes ver, a emisión, a luz ultravioleta, neste caso, as sinais que emite de cara aos insectos son importantísimas na captura. Vedes aquí cantas presas hai, fronte aquí que hai 4 bichiños que entraron por moi mala sorte. Entón, ademais disto, podemos ter tamén case o caso contrario, que sería o mimetismo. Aquí vedes un cefalotus que parecese moitísimo ao sustrato no que está disposto. Isto podería axudar a que certos organismos non se decaten de que están a pasear por riba da estrutura da trampa e caer dentro. E tamén un caso moi interesante que aparece sobre todo na Darlingtonia californica, que son as fenestracións, é dicir, zonas da folla que teñen unha capa celular tan finiña que deixa pasar a luz. Podedes ver aquí que parece que está oco, pero en realidade aí hai texido moi finiño e que o que fai é confundir os insectos que se meten dentro. Aquí, por exemplo, tedes a entrada da trampa, poderíamos ter unha avispa ou calquer outro organismo que chega ata aquí e pensando que arriba non hai teito, empezan a voar, chocan e caen para baixo. Podedes velo aquí nesta imaxe, como hai unha mosca ou unha abella intentando sair pola parte superior sen conseguilo, obviamente, ata que se canse e finalmente caia na trampa. Isto tamén pode pasar nalgúnas sarracenias que teñen tamén esta estrutura un poquinho máis clara que deixa pasar un poquinho de luz para tamén confundir aos insectos. E ademais de todos estes detalles, temos además algo moi interesante, que é a produción de néctar. É dicir, as plantas aquí están xogando cos intereses alimenticios de algúns organismos, sobre todo de insectos, e xeran debaixo desta tapiña e tamén polo borde da trampa gotiñas de néctar que moitos insectos intentan consumir coa mala sorte de que moitos deles caerán dentro. Pero bueno, non todos os insectos son tontos. Algúns, bueno, neste caso artrópodos, como vedes ese cangrexo e a araña que tedes ao lado, son capaces de entrar dentro da trampa e roubar as presas da planta. Pero bueno, polo xeral, as plantas saen victoriosas. E, ademais, aquí, que olvideime de incluíros, hai un detalle moi interesante, é que estas tapiñas teñen unha función, no que é o sistema de captura. Estas plantas, o caso da nepentes e ás veces as sarracenias, solen estar en zonas moi húmidas nas que é habitual que haya bastante choiva. Cando unha gota de chuvia cae aquí, a vibración que provoca fai que a tapiña actúe como unha especie de trampolín que vai facer que calquer insecto que está nesta zona papando precisamente as gotiñas de néctar caia directamente para baixo. É moi interesante de ver, tedes algún vídeo en YouTube disponible. Pero este sistema do néctar, ademais, é algo que pode ocurrir non só para capturar insectos, senón que algunhas plantas, concretamente as nepentes, se especializaron en ser basicamente o váter da selva. É dicir, adícanse a atraer a roedores e algúns marsupiales
nesta estrutura tan parecida a un váter, ademais, e producen unha gran cantidade de néctar no que é a etapa superior. Os marsupiais, encantados da vida, dedícanse a lamber durante horas este rico néctar que está disponible, e, bueno, o que nos pasa a todos, se papamos moito, ao final temos que soltar algo, non? Entón, o que fan é precisamente estas plantas é aproveitar as cagadiñas dos marsupiais que van a visitalas durante todos os días. Algo que é moi práctico, xa que as feces directamente son moi fáciles de consumir e a planta invirte moi poquiña enerxía en diserilas. Pero además esta non é a única interacción que establecen sobre todo as nepentes, que digamos han sufrido unha radiación ou unha especialización enorme nas islas de Borneo e de Indonesia, nas que as estrategias son variadísimas. Aquí vos poño un par delas solo, porque habería moitísimo do que falar, pero, por exemplo, tedes o caso de certos morcegos que visitan durante o día estas plantas, estas nepentes. Curiosamente, as nepentes baixan o nivel de líquido digestivo para que o morcego non afogue, o deixan case ao mínimo. Ademais, reflexan o ecosonar do propio morcego para dicirlle ei, estou aquí, estou disponible, e o morcego que fai é meterse dentro durante o día, dormir aí, por suposto, facer un par de caquiñas e pola noite marchar, como vedes aquí. Entón, é unha relación mutualista estupenda para ambos, porque o morcego ten protección e a planta, aínda por riba, ten comida e non precisa de capturar ningún insecto. Pero tamén hai cousas máis retorcidas, como pode ser este caso. A nepente sampularia, en vez de producir enzimas digestivas, directamente simplemente acumula auga. E dentro desta auga é onde se reproducen e viven os estados larvarios destas raniñas chamadas micrófilas nepencícolas. Tamén un caso moi interesante de puntualismo. E xa paro en estas interaccións tan interesantes das nepentes, porque temos 1001 casos diferentes dos que poderíamos falar, pero que ademais ocurren no resto de plantas carnívoras. Por exemplo, o mucílago que vimos das droseras ou das pinículas tamén teñen unha comunidade de organismos, que neste caso bacterias ou incluso certos fungos que viven aí dentro e que interveñen na metabolización das capturas que fai a planta. É dicir, son plantas que de un modo ou do outro están moi relacionadas co seu medio. Pero, bueno, deixando as trampas, as plantas sarro que vimos agora tan interesantes, vou vos presentar outra que estou segura de que moitos de vos non coñecedes, que son as trampas de succión, e que só teñen o xénero chamado Utricularia, vale? É un xénero semiacuático no que a maior parte das especies son acuáticas. Teñen unha gran cantidade de especies, unhas 250 case, e como podedes ver aquí, aparentemente parece unha planta normal, ten un talo por aquí, as súas flores e despois unha especie de follas. Nestas especies de follas, se fixésemos unha especie de zoom, veríamos unhas vesiculiñas moi pequenas, estas que tedes aquí. Pois estas vesiculiñas son as encargadas da captura dos microorganismos. Como funciona isto? Pois ben, son un sistema como unha especie de saquiño con unha porta na que a planta xoga, no caso das acuáticas, con vaciar de forma activa, por eso chamamos sistema activo de captura, a auga de dentro para xerar unha presión negativa no seu interior. E cando un pobre microartrópodo que temos por aquí nadando toca algún dos peliños sensibles, a porta do saquiño ábrese de golpe e absorbe toda a auga circundante que temos aquí, conseguindo capturar ao pobre microartrópodo que vai ser dixerido dentro duns deses saquiños. De novo, mellor imaxe que palabras, e aquí tedes o proceso de captura dun pobre copépodo probablemente, dentro dunha destas trampas da utricularia. Como vedes, o copépodo toca un dos peliños do saco e o saco ábrese de golpe absorbendo toda a auga. E por último, xa acabando cos tipos de trampas das carnívoras, teríamos as trampas tipo NASA. Esta estou segura de que ningún de vos escoitou falar delas. Ben, ocurren no xénero chamado Genlisea.
As angliseas parece que teñen unhas raíces blancas moi longas, pero en realidade son follas, vale? Están presentes aquí en Sudamérica e Suráfrica, sobre todo, algunhas delas están en perigo de extinción. E imos ver exactamente agora o sistema de captura que parece máis empregado aquí na costa de Galicia que por unha planta, pero ten truco. Como vedes, as follas parece que teñen unha zona tubular moi alargadiña e ao final unha especie de espirais, de acordo? Sigue sendo un sistema pasivo de captura, xa que non temos como nas dionaeas, unhas groseras, un movimento activo da planta para atrapar o organismo ou a presa que vai a coller, pero sí que emprega distintos atraíntes como certos químicos para que distintos microorganismos que están na auga, como poden ser microartrópodos, pois intenten meterse nesta especie de espiral que ten algún agujeriño e que suban ata a cámara digestiva. Imos velo agora en detalle. Aquí nas espirais podes ver que hai certas entradiñas. Cando un alélido ou un copépodo entra por aquí, o que se vai atopando é fase por fase, trozo por trozo, un montón de peliños que evitan que marchen desta espiral, co cual os pobres o único que poden facer é subir por aquí arriba, chegar ata este tubo e, por mala sorte, chegar a unha cámara digestiva. Desa cámara non poden sair e é aquí onde as glándulas digestivas van a producir as enzimas que ao final van a consumir a pobre presa que quedou dentro. É tal cual como a NASA das centollas ou dos crustáceos, pero sen a parte de digestión. Non vos seguí ninguna pequena imaxe representativa do que é o sistema de captura, pero vos deixo aquí un vídeo de Marco Pezota de como se ve a captura destos microartrópodos por unha angilisea que está bastante ben, por se o queredes consultar. Dito isto, non quería terminar esta presentación sen falaros un poquinho de que ha sido a evolución destas plantas ao longo do tempo. Poderíamos pensar que todas estas plantas surden dun antecesor que ten todas estas características ou que por máis se surdiron unhas mutacións que deron xa paso a todas elas e máis delas a outras. Non podería ser un caso máis distinto que a este. Non vos asustedes con esta imaxe, pero sería algo máis parecido a isto. É dicir, ao longo do tempo, en distintos momentos evolutivos, é dicir, aquí vemos, por exemplo, hai 100 millóns de anos ou hai, pois, soamente 10.000 anos. Nesos momentos concretos, ben por unha mutación ou ben por a combinación xenómica desa planta, aparece ese factor de carnivorismo, esa especialización dunha folla que agora é capaz de atrapar a un individuo de forma mellor ou peor feita, digamos, e ademais aproveitarse deses nutrientes. Ao longo do tempo, esas especializacións van a ir, digamos, favorecendo que sexan cada vez mellores, máis complexas ou máis eficientes. Todas aquelas, digamos, mutacións que poderían xurdir por aquí que nos leven a unha folla completamente retorcida que non ten nin capacidade de fotosintetizar nin de capturar, pois simplemente non se vai a reproducir e, por tanto, non se vai a manter no tempo. Pero o que quero que vos fixades aquí, sobre todo, é que estas especializacións non xurdiron nun único punto, senón que xurdiron en familias completamente distantes entre elas. De acordo? O sea, poderíamos pensar que as sarracenias e as nepentes son moi parecidas, pero vemos que, para empezar, pertencen a familias completamente distintas e que o carnivorismo non apareceu ao mesmo tempo, apareceu en momentos moi diferentes. Simplemente para que o teñades en conta. Aquí o poderíamos ver un poquinho máis fácil, non? A cefalotus, os nepentes e as sarracenias, que son parecidísimas, e todas elas pertencen a familias distintas que non teñen absolutamente nada que ver. Xa me diredes se te algo que ver unha utricularia, que falábamos das trampiñas tipo saco, con unha pinícula, absolutamente nada, pero en cambio son moito máis cercanas elas que calquera destas tres xuntas. Dito isto, a carnivoría non se aplica a todas as especies desa familia, é dicir, nas ericales, por exemplo, temos a sarracenia e a rodírula, que si son carnívoras, pero, ollo,
que as ericas que vemos aquí polo monte non son carnívoras, é dicir, son detalles concretos destes xéneros. Por exemplo, outras plantas que agora mesmo non se sabe se son carnívoras ou non poderían ser estas que vemos aquí, as Catopsis e esta Brochinia, que teñen capacidade para matar insectos porque ben teñen un polviño pegajoso que os atrapa, ou ben pois teñen tamén unha especie de trampa de caída como as nepentes, pero máis aló de capturar os insectos non son capaces de consumilos, ou polo menos de momento non coñecemos como é que esas plantas absorben eses nutrientes. Polo tanto, ás veces hai xente que lles chaman para carnívoras ou incluso non as consideran carnívoras. Podería ser o caso tamén desta pasiflora fétida. Por exemplo, teñen unas brácteas que consiguen atrapar a unha gran cantidad de insectos, pero de aí a que asimilen os seus nutrientes non está nin de lonxe demostrado, en este caso non se considera en absoluto unha planta carnívora. Por eso os falábamos ao principio de que, bueno, polo menos os conceptos de carnivorismo deberían ser ter adaptacións moi específicas de captura e despois un sistema dirixido á atracción dos insectos e tamén á absorción deses nutrientes. Ten irnos dando moitas máis voltas sobre o tema da evolución, pois, bueno, simplemente que vexades que fronte á idea xeral de evolución que nos coñecemos, non? Que é a típica de un ancestro común do que un montón de organismos se van diferenciando, especializando, aquí o que vemos son moitos procesos de converxencia evolutiva. É dicir, vemos patróns repetidos, como pode ser os sistemas de captación por mucílago, ou os sistemas dos xarros en todas estas especies, nas darlingtonias, nas nepentes, nos cefalotus, nas sarracenias, que son absolutamente idénticos en canto á estrategia, pero que a historia evolutiva desas especies non está relacionada entre sí. E máis, poderíamos fixarnos que no brote da planta, se o fixésemos todo o proceso de observación xenético fisiolóxico, veríamos que cada grupo de células dese brote da folliña dá lugar a estruturas completamente distintas, é dicir, a tapiña que temos aquí e a tapiña que temos aquí xorden de grupos celulares distintos por un proceso xenético distinto tamén, pero que ao final producen estruturas e estrategias moi similares. Isto é o que chamaríamos a converxencia evolutiva. E, por suposto, que a evolución non quere dicir que todo vaya na mesma dirección, é dicir, en carnivorismo porque é super eficiente, ni moito menos. En moitos casos é ao revés, o carnivorismo pode desaparecer sen ningún tipo de problema. Aquí tedes unha hipótesis de evolución, por exemplo, das aldrobandas, das dionaeas, das droseras, de Drosophilum e Triphyophyllum, pero temos especies moi cercanas a Triphyophyllum que na historia evolutiva considérase que perderon esa capacidade de producir pois estes pedunculiños con mucílago, pero son capaces de sobrevivir simplemente fotosintetizando, co cual, ao final, o importante é estar perfectamente adaptado para un momento concreto e sobrevivir e reproducirse. E, por último, xa cerrando esta presentación, que xa levamos un bo rato, quería falarvos un poquinho do cultivo de conservación. No cultivo non me vou a meter nada porque levamos xa moito tempo de presentación e poderíamos facer outra charla máis adiante, se hai interés, pero, bueno, estou segura de que moitísimos de vos bichedes en distintos centros de cultivo, centros de venta de planta, cada vez máis a miúdo a presenza de plantas carnívoras, de especies que ao mellor non bichedes na vosa vida ou cada vez pois con máis variedade, máis variacións estéticas da mesma especie de planta, que é algo tamén moi frecuente, distintas cores, distintos tamaños que veñen dunha mesma especie, seleccionadas. E, bueno, que sepades que se poden cultivar prácticamente sen ningún tipo de problema, tanto en interior, como vedes aquí, por exemplo, en exterior, ou incluso en terrarios, que tamén é unha opción moi interesante. Entón, en función da especie coa que irades traballar, sería simplemente adaptar as condicións de cultivo e podemos ter perfectamente plantas carnívoras na nosa casa ou no noso xardín. O que sí que é moi importante é que sempre esta demanda, tanto para a produción ou a coleccionismo ou incluso simplemente a divulgación e o coñecemento sobre estas plantas tan fascinantes,
debería de ser sempre sostible, é dicir, comprar planta traballada en invernadoiros ou en cultivos in vitro, vale, que nunca procedan destes espacios naturais, que aínda por riba xa vimos vindo durante toda esta charla que son zonas ecolóxicamente moi fráxiles, é dicir, tanto a acción humana como os cambios naturais que podan ocurrir aí, un ano, por exemplo, de case ninguna choiva, por exemplo, podería afectar moitísimo a estas plantas, e que os pobres son moi vulnerables precisamente por ser pouco competitivas, ter un crecemento moi lento, depender tanto tamén dos insectos. Por lo tanto, que teñades en conta ser responsables no que é o tema das plantas carnívoras e que teñades sempre moitísima curiosidade por este mundo fascinante. Hai moitísimo que ver delas, moitísimo que aprender e, bueno, espero que teñades moitas preguntas que agora teñan resposta despois desta presentación, que aprenderades alguna cousiña e que teñades alguna pregunta tamén para realizar. Así que moitísimas grazas. Imos dar aproximadamente uns 5 minutos de espera para que poidades facer preguntas e aproveito tamén para deixarvos aquí unhas fontes de consulta que considero técnicas moi boas en xeral, como as que tedes aquí, tamén unha mención especial á Sociedade Internacional de Plantas Carnívoras, podedes ver a súa página web porque é interesantísima, fan moi ben a divulgación para calquer nivel, e tedes aquí tamén un par de volúmenes dedicados a cultivo que vos poderían interesar. Entón, dito isto, non sei se temos alguna pregunta, imos dar un ratiño e xa acabaríamos esta longa presentación. Ben, a ver, vou a ver se hai algunha consulta. Hoxe creo que imos con un poquinho máis de retardo do habitual, entonces imos esperar un poquinho máis. Vou cambiar de pantalla aquí. Perdón. Vale. Como viña comentando, agora mismo estamos esperando a que haya algunha consulta, se tendes algunha consulta, comentarnos, pero vou vos comentar como facemos todos as semanas, todos os días, e as próximas actividades que van a vir para estas actividades en aberto que estamos desenvolvendo. Comentarvos que justamente este mércores estamos desenvolvendo os mércores estamos desenvolvendo o Obradoiro Micoquei Galicia. Este mércores tivo unha sesión na que falamos sobre cogomelos comestibles, regras xerais para identificar os cogomelos comestibles, que nun principio deberades poder ver aquí cando poidamos repetir o que é o contido, cando este xa publicado para todos vos. E comentarvos tamén que a semana que ven imos aínda continuar co ciclo Ciencia na Casa. Nesta ocasión imos falar justamente de plantas, da adaptación ás plantas a diferentes ambientes, de todo a sequía, a climas un poquito máis fríos, pero a diferentes ambientes e condicións extremas en xeral. Vou a ver agora se hai algunha consulta para Paula. En principio non miro nada. Entón, como sempre comentamos, se tendes calquer consulta, podedes deixarnos o que é a consulta nos comentarios, que a respondemos sen problema, e vémonos a semana que ven con novo contido. Recordade que podedes suscribirvos justamente por aquí en baixo, poderedes suscribirvos o que é a esta canle, e justamente polo outro lado deberíades poder ver algún vídeo novo, justamente, por exemplo, o último vídeo que falamos sobre as micorrizas, que